Sabías que hai unha cidade en Grecia onde literalmente camiñas sobre máis de 2300 anos de historia? Hoxe, en Celta Media por Europa, benvidos a Tesalónica. A cidade do noso novo rival, o PAOK, foi fundada no 315 a.C. por Casandro, cuñado de Alexandre Magno, que decidiu chamala como a súa esposa Tesalónica. Romanticismo nivel imperio, vaya. Está situada fronte ao Golfo Termaico, no mar Exeo, e foi grega, romana, bizantina e otomana. Así que pasear polo seu centro é como facer explor pola historia. E non é broma, cando estaban construíndo o metro apareceron rúas romanas intactas, con tendas e mosaicos, polo que o metro tardou, pero saiu con museo incluído. Durante o Imperio Bizantino foi a segunda cidade máis importante, só por detrás de Constantinopla. Desa época quedan xoias como a Rotonda de Galerio, que leva 1700 anos en pé e foi igrexa cristiá, templo romano e mesquita. Ou o Anópoli, que significa cidade alta e é a parte máis auténtica, con casas tradicionais e unhas vistas brutais ao mar. Pero sen dúbida o símbolo da cidade é a Torre Branca de Tesalónica. E ollo porque non sempre foi branca. Na época otomana chamábana Torre de Sangue porque era unha prisión e a lenda di que pintaron a de branco para lavar o seu pasado. Literalmente. En 1917, un gran incendio arruinouno todo e cambiou a cidade por completo, perdendo gran parte da súa alma otomana e renacendo con ampras prazas e rúas de estilo europeo, ata chegar ao que é hoxe unha cidade nova e festeira grazas á Universidade de Aristóteles de Tesalónica. Din que aquí a noite comeza tarde e remata cando sae o sol. E xa que falamos de sol, non hai nada como a que nos visite Lorenzo despois de semanas de choivas. Almorzar bougatsa, comer a base de coulouri e cear marisco fresco do Golfo Termaico. Non, iso non, marisco da casa. Aínda que a unha camiñata polo paseo marítimo, a eso sí que podería acostumarme. Agora entendo por que moitos gregos din que Atenas é para traballar e Tesalónica para vivir. Hoxe en Celtistas por Europa, Tesalónica, non? Como foi esta viaxe ata aquí? Un pouquiño dura, pero con ánimo e con moita forza para animar. Como foi este paseo pola mañá que viches da cidade? Vimos o mercadillo que hai, estamos no centro, cerca, no Hotel Mandrino, con un grupo de amigos que xa fomos a Zagreb e a Stuttgart. Viñamos 11 do grupo de Peña Lechuzas. Si, din que si, que o tumba este non perdeu en todo o ano, pero ese vamos a ganar. 1-2, para máis. Ela por reflexión, tamén es como los kilos. Bueno, o campo é particular, viñemos onte a noite e por fora é impresionante. Aquí por dentro, bueno, xa ten máis pinta normal. E a cidade é moi bonita, a xente é moi agradable, todo o mundo que nos atopamos, moi ben, moi agradable. E impresiona moito o campo tamén esa afección que teñen, pero esperamos que o celtismo hoxe anime como nunca. Somos poucos, pero os mellores, non? Que esperas do partido de hoxe? Levar un bo resultado para Vigo, a ver si podemos rachar con esa tanda de partidos invictos que levan eles aquí e esperemos levarnos a vitoria. Fixemos noite no aeroporto e o mércores xa podemos aterrar e, bueno, a verdade é que a cidade é moi bonita e moi ben. Claro, deu tempo a ver algo da cidade, ademais con este sol que nos recibiu pola mañá. Sí, o mércores sí, estivemos por aquí pola cidade, por Acrópolis e tal, e moi ben, moita xente, moi animada, moi universitaria, moi ben. E que vos parece tamén o estadio, non? A tumba aquí de Tesalónica. Bueno, moi bonito, pega moito para ser así en Grecia, está ben. Falta aí unha coberta un pouco grande, pero está chulo. Poucos, pero moi valentes e animar ao equipo como sempre e, bueno, seguro que vamos a levar un bo resultado para os xoves que ven en Balaídos con toda a xente xa a poder rematar a eliminatoria. O ano pasado fixen 6 desplazamentos, na Liga e na Copa fun a todos os partidos, pero este ano é o primeiro que fago e a ver que pasa. E que esperas deste partido? Bueno, como aficionado espero gañar, pero con sacar un bo resultado e que na volta disfrutemos e consigamos o pase da eliminatoria conforme. O viaxe ben un pouco largo, cansado, sobre todo o miércoles, pero ben, todo ben. Deu tempo a ver algo da cidade, sobre todo con este bo tempo que tocou pola mañá? Sí, aproveitamos toda a mañá para dar un pasiño pola cidade, buscar un poquinho de información, culturizarnos un pouco, que non ven mal de vez en cando. A verdade é que é genial, moi bonito todo o que vimos.
sea a distancia que sea, fixemos prácticamente 24 horas de viaxe, pero estamos aquí, xunto con 200 tolos máis, pero bueno, a tolemia celeste sempre vai un pouco máis alá. E por último, que esperades deste partido? A ver. Nada, que gaño o Celta. Obviamente gañar, sempre gañar, non? Positivismo sempre. Un 3 vitoria fácil, ten moitas baixas, nos estamos a tope, así que Sí, xa está. seguro. I will be please, Rory.